Pois aproveito esta ocasión que me dá o Culturgal para comentar que en breve estaremos no Teatro Colón da Coruña o día 16 de xaneiro para presentar un espectáculo especial de poesía con músicos cubanos e músicos galegos. Vamos xuntar poetas cubanos e poetas galegos e facer un espectáculo que xa estrenamos na Habana no Museo Bellas Artes, que agora repetiremos por outros sitios por alá, e que espero o día 16 que estexa moita xente con nós aí no Teatro Colón da cidade da Coruña. E despois outro no que ando metido, aparte de estar escribindo libros de poemas como un loco, pois volver a Shakespeare, e despois do Hamlet estou dándolle voltas a un novo texto de William e a ver que facemos aí. Supoño que intentaremos volver a facer así unha produción un pouco bonita, potente e que enganche co público, porque o público é soberano e é o que é o rei das nosas táboas, non? Ele é quen manda, e en estas andamos, e espero que a xente pois disfrute dos dous proxectos e que os libros de poemas pois cheguen pronto xa tamén á cabeciña e que se convertan pronto en libros, non?